Que tal, amigos? Benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia. Este domingo 26 de maio acompáñame Ana Lorenzo. Moi bons días, Hola, Ana. bons días. Vos fríos días. Fríos días, Temos unha sensación térmica de 9 grados e a máxima será 11 este día, Unha humedade 80%. Poden caer algunhas pengueiras. Empezamos. Unha das muiñeiras que máis arraigo ten nas festas e celebracións galegas é, sin dúbida algunha, a muiñeira de Chantada. É como un himno que transmita a chama do noso país. Pero co tempo foron vindo outros, como aquela revelación de Rei de Viana ou a marcha do antigo reino de Galicia. Pero é a partir dos primeiros anos do século XXI cando o noso folclore sufre un cambio espectacular. Créanse escolas de danza, de música, ata alcanzar unha vistosidade increíble. Grupos compostos por nenos e nenas que desfilan arte, entusiasmo e beleza. Os primeiros foron indicadores de algo propio, diferente, pero galego que reverdicía. Deste xeito, a muiñeira de Chantada sonaba en coros, danzas, festas e romaxes, tanto dentro como fora de Galicia. E mesmo nos programas de radio, como no caso de Sempre en Galicia, que tanto a dignificou. Por iso aplaudimos que a muiñeira de Chantada sexa declarada como ben de interés cultural, como homenaxe ao pobo galego en primeiro lugar, pero tamén a Avelino Cachafeiro, afamado gaiteiro de Soutelo, gaiteiros da terra de Montes que lle diron a Galicia un vínculo musical que non se rompe xamais. Pero sigamos co mes de maio, celebrando o Día das Letras Galegas, lembrando o legado que nos deixou Luísa Villalta, falecida fai 20 anos. E tamén no mes de maio, o mes dos museos, na que Galicia ten actividades abrindo con máis forza as portas dos seus museos para que a sociedade toda as faga realmente seus, xa que ali gárdanse e custódianse os nosos tesouros máis preciados, aqueles que, dendo arte, falan de nós, de como somos e de como seremos. Un inmenso valor educativo e un enorme potencial histórico. Pero tamén este maio nos deixou algo que podemos aproveitar como galegos.
Referímonos á retirada da embaixadora de España en Buenos Aires, María Xosé Alonso, por parte do presidente do Goberno de España por un lío personal con Milei, presidente argentino. A retirada da diplomática española deixa sin servicios fundamentais a 300.000 españoles, xusto no país do mundo menos incomprensible. Tráenos isto ao recordo cando o 26 de xullo do ano 2007 oficializábase en Buenos Aires unha delegación da Xunta de Galicia con sede e personal propio. Eran os anos de bonanza económica e que agora adícase, como pasa en Montevideo, a misións asistenciais, culturais, económicas, etc. Estas delegacións, con ancellos de embaixada algún día, dependen do Departamento de Emigración. Preguntámonos, se España rompe relacións con Argentina, ningunha outra alegación mellor que esa delegación da Xunta de Galicia en Buenos Aires para encargarse dos asuntos dos españoles. Nada hai máis lóxico, tendo en conta que para os argentinos, como tamén para os uruguayos, todos os españoles somos galegos, inda que algúns non o queiran.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, según a Asociación Galega de Editores, tan só un 8% dos libros que se venden en Galicia están escritos en galego, mentras que en Euskadi un 16%, en Cataluña un 23%. A culpa, según esta Asociación de Galegos de Editores, culpa a Xunta por non crear políticas activas para mellorar esta situación. Estamos en unha situación de debilidade cultural. Son as 9:15 minutos da mañán, as 2:15 da tarde en Galicia. Estamos en contacto con Pablo Rodríguez Fernández, copropietario de Editorial EO Editorial, libreiro, estudioso do tema da emigración e autor de libros de achega entre Ribadeo e Río da Prata. Está por salir un libro sobre a noble figura de José Alonso Trelles, o noso viejo Pancho, nacido precisamente en Ribadeo. Hasta ali nos achegamos. Bos días, Vivín. Hola, bos días. Como está o tempo por aí, por Ribadeo? Pois empeza a vir a primavera. Temos tido unha primavera moi chuviosa, moita máis agua que outros anos, pero bueno, hoxe fai un día con un pouquín de solín e a temperatura xa agradable sobre unos 16-17 grados. E Vivín, como nace o teu interés por el viejo Pancho? Bueno, primeiramente darvos as gracias por haberme invitado a este programa, que ten que ver moito con a inmigración galega, seus 73 anos de existencia, e non teño dúbidas que a maioría dos galegos en esas terras rioplatenses conocen o programa. E en máis dunha ocasión, eu creo que sempre en Galicia a veces axudou a combatir un pouco a morriña. Eu creo que moitos emigrantes decían, bueno, hoxe vai ser domingo, vamos a escuitar, tal. E aparte hai outra cousa que a min extrañoume moito, fai moitos anos, porque non só son os galegos os que escuitan este programa, os galegos da Argentina e do Uruguai. Meu sogro, que é uruguayo de sempre, desde fai moitos anos, e antes de que me conocera a min, xa escuitaba sempre en Galicia. Non teño dúbidas que meu sogro Juan hoxe está escuitando o programa, porque lo escuita todos os domingos, e iso é unha cousa que me extrañou moito cando lo conocín. Díxome, sempre escuito isto, e extrañoume moito. Vamos dicir que o motivo deste libro, eu no ano 2007, conocín ao neto do viejo Pancho, a Paco Trelles, en unas xornadas que se organizaron en Ribadeo sobre Juana de Barburú e o poeta viejo Pancho. Eu, naquele momento, gestionei a presencia dele en Ribadeo. Era a primeira vez que subía un avión Paco Trelles, eu non lo conocía, pero ele tiña unha gran ilusión que era conocer Ribadeo, a terra de seu abuelo. E no equipaje del figuraba unha maleta que la trouxo en cabina
donde estaba o pouco legado que había deixado o poeta a familia. Fotos, recortes de prensa, alguna poesía inédita. E o motivo de haberlos traído a Ribadeo é que nos regalou a min e a miña esposa Lucía, que é uruguaya, por agradecimiento haberlo traído a Ribadeo. Este ano que se cumple o centenario, eu sentíame comprometido con a familia Trelles, con a filla de Paco, en facer algo. Despois de darlle moitas voltas á cabeza, fai meses, dixen, bueno, pois vou facer unha recopilación de todo o que se escribiu sobre o poeta, incluir esta documentación que me trouxo, e fundándolle forma ao libro. Teño que dicir que neste proxecto acompañaronme Valentín Torres, da empresa IN2, e Antonio Andina, da editorial EO Editorial. Axudaronme en este proxecto que realmente é bastante ambicioso. É un libro no cual figuran, que conste que é a primeira vez que dou a conocer o contenido do libro. Hasta agora naide sabía nada do libro, e para min é un gran orgullo darlo a conocer nas terras uruguayas. O traballo costa... Dime. Pablo, é conocido en Ribadeo, é conocida a personalidade de Alonso Trelles aí en Ribadeo entre a xente popular, entre os veciños. Sí, porque, bueno, hai que darse conta que a casa onde naceu é a calle que leva o nombre del, no parque hai un busto, e que sonou sempre, e os picos, é que non é ese. Pero realmente tampouco, vamos dicir, que eu con este traballo intento poñer en valor a figura do viejo Pancho para que generacións venideras sigan sabendo quen é. Porque con o paso do tempo pode que vaya debilitándose. Aquí en Montevideo, o Patronato da Cultura Galega fai todos os anos un recordo memorable deste El Viejo Pancho, pero tamén se fixe un libro sobre a biografía hai varios libros sobre a biografía de Alonso Trelles, pero pouco se relaciona con Ribadeo. O que vos estades facendo é un vello Pancho desde Ribadeo hacia América, non? Efectivamente. No traballo, onde figuran unhas máis de 80 colaboracións e críticas literarias do longo da historia. Logo, aparte, leva máis de 100 imágenes de fotografías e documentos. Moitas destas cosas son inéditas. Tamén vamos reproducir varias obras de teatro no libro, incluído tamén un vocabulario gauchesco, porque moita xente daqui desconoce o significado de moitas palabras da obra poética. Estamos a falar de un libro de máis de 700 páxinas. Que bárbaro. Sí, debo dicir que desde o primer momento eu invitei a participar no proxecto a todas aquelas persoas ou institucións que tiñan que ver algo con o Viejo Pancho. Non vetei a naide. Ademais, foi sin pedir nada a cambio, porque hai que resaltar que non temos ninguna axuda de ninguna institución e que a publicación está editada altruistamente por a empresa E2 e N2 e o editorial e por librería Vivín. Cando se presenta o libro? Contamos precisamente esta semana entregarémoslo en imprenta e para terlo presentando na última quincena de junio. Que ben. Hai que ter en conta tamén... Sí, Pablo, conta. Bueno, han colaborado no libro, entre outros, os cronistas oficiales de Ribadeo e Navia, Asturias, porque non podemos ignorar a Navia, porque Navia pasou 7 anos de súa xuventude o poeta. Tamén participa a catedrática da Universidade de Santiago, que é especialista en Uruguai, Pilar Cajiao, o catedrático da Academia Galega Lourenzo Prieto, por certo, tamén con 2 traballos
o profesor Carlos Zubillaga, Ajá. que é descendiente de ribadenses. Tamén fai unha aportación a neta do poeta, a bisneta do poeta, Susana Trelles, e involucrada tamén a Embajada Uruguaya en Madrid, así como o Consulado de Compostela. Tamén participa Martín Vizoso, periodista especializado en inmigración, con diversos traballos publicados. Os gallegos uruguayos que ti conocerás, Monterroso de Besa e Manolo Suárez, que sempre divulgaron a figura do poeta. Figuran críticas literarias publicadas en seu día, entre elas de Sabat Bebel, de Luis Escarzolo, de Horasmo Moratorio, de Zunfelde, de Dionisio Gamallo, de Ernesto Morales, de Juan Carlos Pedemonte, de Guido Castillo, de Gustavo Gallinal, entre outros. Bueno, vamos a aproveitar para mandar un saludo a Monterroso, que nos está escoitando esta audición desde a Coruña. Pero hai moitos veciños de Ribadeo poden desconocer, non digo todos, pero a gran maioría, que moitos dos poemas do vello Pancho foron cantados por Carlos Gardel. Efectivamente, precisamente no traballo vai un traballo de Luciano Aquino, que é o vicepresidente da Comisión de Cultura Talense, que precisamente falando que é especialista en Gardel e falando de Gardel e o viejo Pancho. Pablo, as autoridades municipales, o alcalde, os concejales do ayuntamiento, como toman a figura do vello Pancho? Como se suele decir, fuche meter o dedo no ventilador. Prefiero non opinar deso, para non desmerecer este homenaxe que por parte altruista facemos un grupo de ribadenses, porque se teño que dar miña opinión, nada máis vouche dicir unha cousiña, que desde o ano 2007 na biblioteca municipal que leva o nombre do poeta había a primeira poesía que escribiu o viejo Pancho, dedicada a que foi despois súa muller, a ti Lola. Eu tuve na exposición desde o 2007 na biblioteca e a finais do ano pasado foi retirada. Podes te imaginar o resto. En seu día explicarei todo, pero esperarei a que pase todo isto para non enfangar a figura do viejo Pancho por os políticos de turno que, como decía, e aproveito, como solía dicir o viejo Pancho en sus parolas, podía perfectamente cuadrar nas parolas do viejo Pancho a siguiente: a pesar de los pesares de algunos que solamente se mueven en la cultura por plata y además no lleva su marca de hierro como llevan los cimarrones, los que hacemos los camperos no tiene valor, pero tiempo al tiempo, que la vida es larga y dará para contar muchas cosas, sentados al lado del fogón, tomando unos mates y tocando la vihuela. Creo que con esta posible parola xa digo todo. Pablo, moitísimas gracias por este contacto con Sempre en Galicia, unha audición que, como ti dices, a máis bella do mundo, pero ademais sempre co corazón na nosa terra. Hai algo que sí me gustaría recordar, unha das mellores poemas do vello Pancho, que é La Huella, verdad? Efectivamente. Hai máis, e quero tamén deixar constancia aquí, porque igual que as institucións en Galicia non aportaron moito a este traballo, teño que destacar que a Biblioteca Nacional de Uruguai portouse maravillosamente facilitando diversa documentación de su arquivo para publicación, e así tamén como o proxecto Anáforas da Universidade da República, que facilitou varias digitalizacións en alta resolución para a súa reproducción. E así tamén como o director de Cultura do Goberno de Canelones, que lo tuvemos a nosas órdenes constantemente.
Bueno, Pablo, un abrazo grande, moitísimas gracias por estar con nós. Non será a última vez que te chamemos para ver como reaccionou Ribadeo diante desa obra que estades preparando de 700 páxinas, sobre a vida deste home tan querido e tan respetado aquí en Sudamérica. Vouche roubar un minuto. Sí. Sí, que os tempos son os tempos. Aparte deste libro, convocamos un certamen de poesía internacional que leva o nombre do Viejo Pancho, que será fallado o día 12 de outubro, e trátase de rememorar un que se convocara no ano 46 e pretendemos que seña anual. E tampouco descarto que ao longo deste ano fagamos alguna actividade máis a título de iniciativa privada. Moitas gracias e perdón por haberme estendido un pouquiño. Non. É xusto ahora que se están cumprindo 100 anos do pasamento, que foi o 28 de xullo de 1924. Pablo, moitísimas gracias. Un bico a túa patrona, xa que é uruguaya, non? Efectivamente. Pois mándalle un saludo de sempre en Galicia. E para ti tamén, un abrazo forte e que teña moito éxito esa idea que tuveste de facer ese libro, que corra, que se conozca a este personaxe galego-uruguayo, porque non se pode decir de outra maneira, que é José Alonso Itrelles. Gracias, Pablo. Moitas gracias a vos e a vosas órdenes. Colleu amore Isabela, Antón te na romaría. Colleu amore Isabela, Antón te na romaría. A festa non che foi mala, pra ser o primeiro día. Pra ser o primeiro día. Ay la la la, ay la la la. Zapatiño branco e mediano pé, niña bonita, moita gala moita gala moita gala Zapatiño branco e mediano pé. Arrello hecho carballeira, que vamos pa beira mercado. Non precisa levar dote, toda neniña bonita. Non precisa levar dote, toda neniña bonita. Pois van os homes tras dela, a cousa ben che se explica. A cousa ben che se explica. Ay la la la, ay la la la. Zapatiño branco e mediano pé, neniña bonita, moita gala moita gala moita gala Zapatiño branco e mediano pé. Está lo cuco, el loita copas fallase. Eu ben vin está lo cuco, el loita copas fallase. Así como foi mentira, tamén puido ser verdade. Tamén puido ser verdade. Ay la la la, ay la la la. Zapatiño branco e mediano pé, neniña bonita, moita gala moita gala moita gala Zapatiño branco e mediano pé.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Amigos, este programa do Patronato da Cultura Galega conta co apoio da Xunta de Galicia. E de Ribadeo vamos a ir a Ribeira, Ana, se che parece, porque ali estáse a levar a cabo unha exposición da Academia de Belas Artes. Ata o 24 de xuño poderá visitarse na Fundación Museo de Artes do Gravado de Ribeira a exposición Os Traballos de Hércules, colección de gravados dos fondos académicos. Esta exposición está organizada pola Real Academia Galega de Belas Artes, é unha mostra patrocinada pola Xunta de Galicia que se inaugurou no marco do 175 aniversario da fundación da Academia. Entre outras actividades, a Academia busca chegar a toda Galicia mediante esta mostra itinerante que comeza en Ribeira o seu percorrido, amosando unha parte da súa colección de gravados, da colección de 16 gravados orixinais sobre os traballos de Hércules, copiados da serie de pinturas que o artista italiano Luca Giordano realizou para Carlos II no Casón del Buen Retiro de Madrid. Bueno, e baixo as flores de lis, apareceu unha sorpresa na catedral. Sí, exactamente. As obras de restauración da Capela do Salvador da Catedral de Santiago, financiadas pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, develaron un interesante conxunto de elementos como unha das fiestras orixinais desta capela románica, a primeira construída do gran edificio medieval, pero canda ela aparecen restos de policromía das diferentes épocas, entre elas unhas pinturas no interior desa propia capela na que se pode ver un escudo con flores de lis. Para a Fundación Catedral de Santiago ten que ver coa relación desta capela coa coroa francesa. De feito, a Capela do Salvador chegouse a chamar Capela do Rei de Francia, porque o rei Carlos V de Valois instituíu en 1372 unha fundación de misas pola súa devoción a Santiago. Que bárbaro, non? Que cousa bonita. Non o sabía eu. Bueno, pois un descubrimento importante e precioso. Vamos a falar da historia do camiño con unha pregunta, Ana. Inflúe a cultura dun país na elección entre unha ruta ou outra? Tal, parece que sí. Están a investigar o asunto. Haberá algún patrón común entre os peregrinos que os leve a elixir entre un camiño ou outro? Influirá a súa nacionalidade? A estas e outras cuestións está tratando de respostar o grupo de investigación coordinado pola economista Isabel Neira, chamase ECOVAS, que nun festival de divulgación científica celebrado a pasada semana en Santiago de Compostela detallou os principais resultados da súa análise. Para que se empregaron eses datos? Como explica a investigadora, fixemos un sistema de recomendación turístico e temos agora o obxectivo de chegar a facer unha aplicación para o móvil. Este sistema permite que, introducindo as túas características, por exemplo, se es muller, alemana, 30 anos, etc., te recomende por orde os camiños de Santiago que poderías facer. Pois está ben eso, verdad? Igual de todos os xeitos eu penso que a xente vai facer o camiño que queira facer. Claro, porque claro. Mellor, non creo que un francés vaya a querer facer o francés, ver, se lle carga mellor outro. Nunca se sabe, depende dos seus intereses, do seu gusto, do que queira ver no camiño, de moitas cousas, non? O importante é facelo, verdad? Sí, exactamente. Bueno, Ana, as tanxugueiras cantarán o himno do regreso da selección galega ao fútbol. Exacto, a través dun vídeo nas redes sociais da Real Federación Galega de Fútbol,
As tanxugueiras anunciaron que estarán presentes no partido que a Irmadiña disputará contra Panamá o próximo 31 de maio, o vindeiro venres, claro. No cal interpretarán o himno de Galicia. Que che parece? Bueno, pois se chove, que chova. Deixa chovere, xorballa deixa orballare, que o ben sei das abrijadas, onde me ir a abrijar. Se queres que saia a lúa, fecha os ollos, meu amore, que mentre los desabertos a lúa pensa que hai sol. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova. Mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen por riba de nós. Non te troco miña rula, non te troco meu amore, pola prata da lúa, polo ouro do sol. Que o sol prende nunha liña, as estrelas nun cordón, a lúa con fío de seda, a ti no meu corazón. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen por riba de nós. Bueno, agora damos un paseo pola colectividade española aquí no Uruguai, verdad, Ana? Así é, en primeiro termo, recordar que o programa Retorna Talento prorrogou o prazo ata o 12 de xuño para presentar as solicitudes. Trátase de becas para galegos menores de 45 anos para cursos de calefacción, electricidade, deseño, amoblamento e outros máis. Mais información na página da Xunta, migración.xunta.gal, ou tamén en forma presencial na delegación da Xunta na Rúa Maldonado, esquina Río Negro, de 9 a 14 horas. Bueno, agora contame algo, como foi o Día das Letras Galegas no Centro Galego, que se celebrou outro día, non? Estivo moi ben, foi moi ben organizado, moita xente, tratáronos precioso, e o Obradoiro de Teatro agradece a participación. Que ben está iso, non? De levar esas cousiñas por aí, que o patronato, que espallar a cultura desde, non desde as sedes, non. Sí. Agradecemos ao Centro Gallego a invitación a participar con a nosa obra neste Día das Letras Galegas. Estivo moi ben. O día, a próxima actividade do patronato que temos que anunciar é este venres, o día 31 de maio, de 15 a 17 horas, 3 a 5 da tarde, celebramos o Día do Libro, cunha lectura continuada. Isto debiuse celebrar o pasado venres, pero por mor dos anuncios de paro de ómnibus, a cousa non estaba clara se iba a haber transporte ou non, entón xa directamente pasouse para este venres. Así que a celebración do Día do Libro
vai ser o vindeiro venres 31 de maio de 3 a 5 da tarde. Explícanos ben como vai a ser eso. Pois cada persoa terá 3 minutos para ler, teñen que levar o libro, o sea, a lectura é do libro, directamente, ata 3 minutos por persoa. Teñen que anotarse para saber o número de persoas, organizar un pouco a cousa, porque senón estamos toda a tarde. E ten que ser en galego? Non, o libro pode ser pode ser en castelán, pode ser en inglés, galego, un texto que queiran compartir, poden leelo. Pero 3 minutos na máis, non vayan ler o Quijote. Non, 3 minutos. Poden anotarse con Teresa polo teléfono 2908 0673 se queren participar. Pois veña, anímese, vaya ao patronato, anótese aí con Teresa. O día é o 31, o último día do mes. O 31, o venres, o vindeiro venres. Desde 3 ás 5 da tarde. De 3 ás 5 da tarde a lectura do libro. E logo temos o xantar aniversario, 60 anos cumple o patronato este ano, celebra o xantar aniversario o día 8 de xuño ás 12:30 horas. Penso que é un sábado. A mediodía, de maneira que xa están tamén os tickets que poden reservar na Secretaría do Patronato con Teresa 2908 0673 ou de xeito presencial. Entón o xantar 60 aniversario o día 8 de xuño ás 12:30 horas ao mediodía. Bueno, pois anote ben esa fecha, porque despois dice, non hai tickets, non podemos facer nada, porque despois chaman a radio, podemos, como podo conseguir? Non hai forma, porque hai un cupo. O sea que o 8 de xuño, ás 12:30, xantar en Calma Galega, non, Ana? Vai ser ali, sí, en Calma Galega. Bueno, que che parece se coitamos unha foliada? Foliada de Santa Lilaina. Veña.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, sempre tan atentas á marcha do noso programa as nosas compañeiras, cando non é unha é outra. Pero neste caso é Francis, que nos aclara dúas cousiñas, non? Sí, tamén Carmen González tamén avisou do cambio de horario. Sí, están moi atentas, grazas compañeiras. O horario para a actividade do Venres 31 da lectura, do Día do Libro, cambiou e vai ser 15:30. O sea, as 3:30 da tarde. Claro, media hora máis tarde. Moi ben pensado, porque o patronato abre ás 15 horas, entón dá o tempo para organizarse ben e comezar en hora 15:30. De maneira que a actividade do Día do Libro vai ser de 15:30 a 17:30. Son 2 horas, pero media hora máis tarde do que dixemos. Pero hai outra novedade tamén, non? Que non hai máis tickets para o xantar. Que mágoa, pero bueno, por unha parte felicitacións porque a xente apurouse, verdad? Así bueno, é. Bueno, pois xa non hai máis tickets para a comida do xantar de Irmandade. A que vostedes non sabían que os vikingos foron donos de Galicia durante 3 anos. Sabían? Bueno, a ver, os vikingos estiveron en Galicia e intentaron, ás veces lograron, ás veces non, chegar ás costas galegas en 3 oportunidades. Imos falar destas 3 oleadas de vikingos en Galicia. Bueno, pero a que chamamos vikingos? Pois chamamos vikingos aos navegantes escandinavos que percorrían os mares para saquear terras alleas. Entre finais do século VIII e mediados do século XI, os vikingos asolaron as costas europeas, entre elas as costas galegas. Algúnas veces lograron invadir esas terras, outras non. A historia dinos que o primeiro ataque vikingo a Galicia aconteceu no ano 844, cando foron derrotados polo exército reunido por Ramiro I, daquela rei de Asturias, preto do faro romano de Brigantium. Máis de 60 barcos vikingos foron queimados no lugar e os que quedaron fuxiron cara a Lisboa. O segundo ataque vikingo a Galicia tamén foi victoria galega. Sucedeu no ano 858. Nesta oportunidade os vikingos entraron pola ría de Arousa con máis de 100 barcos, con intención de chegar a Santiago de Compostela, donde xa por entón se dicía que había grandes riquezas. Os atacantes saquearon o porto de Iria Flavia e sitiaron Compostela. Apareceu entón un exército dirixido polo conde Dom Pedro que obrigou aos vikingos a fuxir cara ao sur. Aínda que logo houbo algún ataque esporádico, a terceira gran oleada de ataques vikingos a Galicia comenzou no ano 968 e foi dirixida polo rei Gunderedo. Nesa oportunidade, os vikingos lograron tomar Galicia e ali permaneceron durante 3 anos, ata que o bispo de Compostela, San Rosendo, organizou un exército que, dirixido polo conde Gonzalo Sánchez, venceu os vikingos. Nese contexto, aínda que a data do suceso non se sabe con certeza,
nace a lenda do milagre de San Gonzalo, o chamado Bispo Santo. Conta a tradición que o bispo colleu o seu báculo e subiu, seguido polos seus seguidores, ao monte desde donde se vían os barcos vikingos e caendo de xeonllos comezou a rezar. Nese intre, os barcos hundíronse milagrosamente, quedando uns poucos para que contaran o milagre. O feito está representado en un fresco pintado na igrexa de San Martiño de Mondoñedo. Varios autores interpretan que o que pasou foi unha gran tempestade que afundiu a maioría dos barcos. A cuarta oleada comprende as últimas incursións vikingas a Galicia, que foron menores e esporádicas, xa de pouca importancia, verdad? A máis importante delas foi o ataque a Tui no ano 1014. En varios lugares da terra galega rememórase hoxe en día os ataques dos barcos vikingos. Son dignos de ver as representacións históricas que se fan cada ano para manter no pobo a memoria daqueles sucesos. En Foz, na Mariña Lucense, recrean cada ano o episodio na praia de Tupide. Campesiños e mariñeiros portando as súas ferramentas enfrentan os vikingos armados con machetes e espadas. Outra representación destacada é o desembarco de Catoira, que ten lugar cada ano o primeiro domingo de agosto. Os pobladores vístense uns de vikingos e outros de campesiños e recrean a loita coa que se resistiu a invasión vikinga na praia das Torres del Oeste. Son preciosas estas representacións. Sí. Eu tiven oportunidade de... Eu viña de Catoira. Eu tamén viña de Catoira. Sí. Pois é preciosa. Porque ali na praia, donde sucederon os feitos históricos, chegan barcos vikingos, pero que é que son... Está o Casteliño tamén ali, bichas, as torres. Sí, as torres, pero é que está moi ben representado. Chegan os barcos e baixan daqueles barcos a xente de Catoira que está disfrazada de vikingo. Baixan cos súas armas, na praia están esperando outra xente de Catoira vestida de campesiños da época, enfróntanse ali na loita que foi, nesa oportunidade, foi gañada polos galegos, non? Sí, claro que sí. Os vikingos non puideron. Vestidos de armas antiguas e ademais revestidos de viño. Bueno, tamén hai moito viño, sí. Pero é tamén moi importante iso, non? Pero a representación histórica realmente é preciosa se tedes oportunidade de ir o primeiro domingo de agosto a Catoira para ver esta representación cada ano. Bueno, antes de ir a eso, recordamos unha vez máis que xa non hai tickets para o xantar, non faga xa porque xa non hai tickets. E recordade de participar o vindeiro venres no día do libro, 3:30 da tarde ata 5:30, teñen que levar o libro e poden ler 3 minutos cada persoa. Un texto que escollan e que queiran compartir porque lles gusta, porque lles parece que transmite algo, porque vos gusta a vos e vos produce algún sentimento. Así que venres ás 3:30 da tarde, día do libro no patronato. Claro, pode levar un libro en galego, en inglés, en francés, no que queira, pero un libriño, elixe un testiño e leo ali diante de todos 3 minutos e depois comentarás, digo eu. Bueno, vamos a escoitar este tema musical, A Historia de Galicia. Historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desalouco. O mergullo heroico e inmortale, a loita irmandiña e comunale. A liberdade ardendo en pura arela, ou noso mariscal pardo de cela. Escoito de sosegos redentores, na romántica voz dos precursores. Que se fixo guieiro e profecía en Antolín Faroldo e Rosalía. Heroicos fusilados de cabale, versos de puro
no signo de bondade. Amigos do libro As crevas da memoria de Olga Rodríguez, vamos a ler un trociño que se titula, un artículo que se titula A Pedra da Virxe. Di así. No monte de San Adrián, e mirando cara a Veo, hai unha pedra moi, moi grande. Contan que un día de moita choiva e treboada pasaba por ali Nosa Señora. Deulle unha volta á pedra e pousou baixo dela un paxe de polos que levaba, co fin de que non se lle mollasen. Pasada a treboada, a Virxe recolleu os seus polos, pero, para facerlles ben aos malpicáns, deixou a pedra como a puxera, de maneira que os días de choiva os mariscadores ou os que van pescar por terra encontran refuxio nela, porque por ali non hai outro abrigo. E todos a coñecen como a Pedra da Virxe. A historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desalouco. O medullo heroico e inmortale, a loita irmandiña e comunale. A libertad ardendo en pura arela, ou noso mariscal Pardo de Cela. Escoito de sosegos redentores, na romántica voz dos precursores. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volveremos o domingo ás 9 da mañán. Recorden eso que dicía Ana de o libriño, O libriño o próximo venres, aí no Patronato, ás 3:30 da tarde, hasta as 5 da tarde. Hasta as 5:30. Hasta as 5:30 da tarde. Bueno, xa non hai tickets para o xantar. Esperámolos o domingo aquí ás 9 da mañán, como sempre, como desde hai tantos anos aquí en Sempre en Galicia. Que pasen moi ben. Ata domingo. Ponte Don Ramón o de Cambados, Bóveda e Castelao os emigrados. Os tempos ainda non son chegados, os tempos ainda non son chegados. A historia de Galicia ocupa pouco, en brevedade case desalouco. Semella que ti estás contra da vida, o galego resignado e suicida. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.